Estamos en directo en esta casa con máis protagonistas. Acabamos de falar dun tema, pues unha denuncia. Ese veciño, que venga a contar e narrar unha situación que se vive na parroquia de Marrozos, Santiago de Compostela, e que, como vedes, ten a xente preocupada, os veciños preocupados. A situación é bastante complexa e xa nos fixemos eco, xa o dicía unha entrevista que nos fixéramos eco con varios vídeos, con varias denuncias que facemos a raíz do que nos vai chegando e, bueno, pois parece ser que non hai solución de momento. Graciñas a ese veciño por vir ata aquí. E agora imos a falar, como anunciábamos no noso sumario de inicio, neste tempo de programación local, de algo que hai un mes e un par de días se inauguraba, podemos decirlo así, en Santiago de Compostela, tamén noutra cidade como a cidade da Coruña, a tasa turística, unha tasa turística que non é nova en diferentes destinos, pero que sí que nova no plantexamento en Santiago de Compostela. E para saber como van as cousas un mes despois, pois tivemos a ben convidar a varias asociacións que teñen que ver co mundo da hostelería, co mundo da hotelería, algunhas polo día que, pola hora que, pois non poden estar aquí, estarán noutras ocasións. O que sí roubamos da súa axenda é o presidente da Asociación de Turismo e Hostelería de Compostela, Ramón García, o cal lle agradezo que este aquí nesta mañá de luns. Ramón, moi bons días. Moi bons días. Benvido. Moitas gracias. Que titular nos pode dar este primeiro mes de aplicación da tasa turística na capital de Galicia? Pois o titular, os titulares ben sabes que sempre son complexos porque teñen que en breve definir moitas cousas, sí, non? Pero eu poría unha previsible tramitación complexa. Ui, eso ten aí varios flecos, Sí, sí. Poderíamos aprobar, así a grandes rasgos, a aplicación da tasa turística un mes despois? Ten un aprobado por parte das administracións, por parte da aplicación dos propios hosteleiros, por parte incluso da propia cidadanía? Hai un aprobado? Eu non sei, eso non sei definilo, non? É un imposto, a administración decide nun momento determinado impoñer un imposto, os administrados teñen que asumir, obviamente, tramitar ca maior diligencia posible, celeridade posible, a tramitación, evidentemente, como fixemos co IVA, como facemos co IRPF ou como se fai pois ca tasa de basuras e con todo, non? É dicir, é así, un Estado social e democrático, pois é esencial o tema recaudatorio. De todos os xeitos, os problemas que están xurdindo son aqueles que se manifestou que iban a xurdir, sobre todo, todas aquelas contratacións xa feitas, todos os problemas que pode haber a nivel das plataformas a través das cales se fai as contratacións, pois esa problemática, por eso se pedía al menos un prazo amplio para que todo eso poidera ser resolto cas boas formas e que xa entrara, por así dicirlo, en pleno vigor, pois con contratacións novas. Eso sí que está pasando, anécdotas pois de moitos locais, pois que un non lle consiguen o taxi e negase a pagar a tasa, e eso, a ver, non é por decir. Está pasando? Eso sí, hai anécdotas concretas de situacións desa índole. O profesor do USC que di que eles lle pagan unha cousa fixa que non ten por que está invitado polo USC e di, mire, que cobren yo o USC, a mí que me cobran. A mí, esas cuestións pasan. Ese é o día a día da tasa, creo que se dicía que iba a pasar, porque non hubo un plazo, o sea, é unha norma que debería ter o que se chamaba, o que en dereito chamase unha vacatio legis, non? Un tempo para adaptarse, para que cando entre en vigor entre con situacións novas. Eso a administración local, en concreto o partido que goberna Santiago, pois pareceulle un argumento que non ten forza, que o importante era a cuestión recaudatoria, e, bueno, foi o criterio que se impuxo. Que sí que hai sus problemáticas, sí, problemáticas puntuais, claro que hai, porque son miles de persoas as que se lles modificou a contratación que xa tiñan feita. Eso non están abonando entre 1 euro e 2,5 euros. Penso que esa era a tasa por día, por pernoctación. Pagan os que pernoctan. Sí.
os que veñen a un congreso, os que veñen coa maleta a disfrutar da cidade. Da igual o motivo, aqueles que pasan unha noite nun hotel pagan a taxa. Hai unha serie de excepcións, non? Que teñen que acreditarse conforme se expresa na ordenanza, pois por motivos deportivos, por motivos de saúde, pero bueno, tamén é verdad que claro, tens que ter determinada documentación, ou, por exemplo, pois, o deportista pois, ten que traer creo que a ficha ou o certificado da federación, claro, a xente a veces esas cousas pois non as tes presente cando te desplazas, non? Eu estive falando con algún responsable de hotel tamén para empaparme un pouco. No caso concreto do que falei foi unha cadena que ten representación internacional tamén aquí, e que non lle foi demasiado difícil, porque xa en Cataluña ou noutras localidades xa tiñan implantada e foi un copia e adaptar. Aqueles que non teñen ou que son un pequeno hotel ou que son unha pequena pois eso, unha pequena infraestructura, costoulles tramitar todo isto? Sí, é que ademais é algo que se dixo no seu día. E aquela famosa reunión no Cersia de mediados de xullo, cando concurriron os dous concelleiros, Turismo e Facenda, para explicar como dentro de 15 días iba a entrar en vigor a taxa, o comprobaron, non? Porque, claro, esa reunión sí que xa foi moitísima xente, non? Non só das asociacións, sino xa moita xente a nivel individual. O problema se xenera para o pequeno empresario, para o autónomo, para a xente que ten un negocio familiar. Chegou algunha persoa a dicilo. Eu estou a favor da taxa, eu son dos vosos, pero isto non pode facerse así. Eso se dixo ali persoalmente, que eu creo que eso sí que foi xa, tuvo un efecto que quen recibiu ese alegato obviamente non pode ser tan insensible. Que pasa? Que eu tamén presumo, isto xa creo que é un pouco unha opinión persoal, eu creo que hai un desfase presupuestario tan grande no Concello de Santiago, é tal o descalabro económico que hai que buscar cartos como sexa e por donde sexa, non? En ese sentido, sin perxuicio de que a xente que este a favor da taxa pois teña argumentos racionales e perfectamente válidos para iso, pero eso se atopa totalmente motivado polo feito de que hai que recaudar como sexa, porque non ten sentido que, por exemplo, nos presupostos deste ano se meteran 2 millóns de taxa. Evidentemente, no mes de outubro, que ademais no mes de outubro houve 3 moi boas semanas, polos datos que se teñen, o que están aparecendo, a última semana de outubro foi pésima, pero pésima. A caída foi incluso excesivamente chamativa, non? Porque a xente do sector chamolles a atención, a caída tan brusca, non? Donde pode estar a causa? Pois a mellor o tema dos voos, algunha causa ten que haber, non? Entón, a recaudación vai ser, desde logo non van ser 2 millóns de euros, non sei, eu non teño nin coñecemento nin argumentos para poder calcular canto pode ser, pero, sin embargo, sí que figuraba en eses presupostos unha partida. Entonces, cando ves que hai esas cousas, dices ti, bueno, aquí hai algo, hai un trasfondo a maiores que non, evidentemente non contan, pero creo que pode estar aí a razón de que, a pesar da sensibilidade que hubo en moito daqueles argumentos que dixo, pero sobre todo que está gobernando xente de esquerda, era xente humilde que dicía eso, o argumento que te dis, as grandes cadeas non teñen ningún problema, están pagando tasas en moitísimos sitios, teñen grandes aparatos de xestión, pois desde contables, economistas, abogados, etcétera, etcétera, claro, e non lles xenera perxuicio alguno, pero ao señor que ten que ir a súa xestoría a explicarlle que ademais de IVA e tal tenlle que facer eso e tal, esa xente a que se xenera o perxuicio. Claro, porque a taxa a cobra o propio hostaleiro. Sí. Como se move eses cartos? Como volve a administración? Porque unha taxa recaudatoria da administración que despois se supón que ten que devolver á propia cidadanía, ao propio sector, a mellora dos servizos e demais. Como se traspola todo eso? Porque eso tamén é complicado para o sector. É un imposto que, por facer unha comparación que non é, non? Falaríamos do IVA, porque o IVA sí que tes dous conceptos, o IVA, tes o IVA soportado e IVA que podes ti compensar, non? Aquí non, aquí o imposto é un imposto puro e duro, non compensas nin, se 2,5 € recaudas, 2,5 €
ingresas. Perfecto. Entón, o teñen que ingresar nas súas contas, logo teñen que facer cada 6 meses, o de 1 ao 20 de xaneiro e de 1 ao 20 de xullo, a correspondiente liquidación do imposto, e nesa liquidación, pois, que será a documentación que non sei se a mandaron aínda, pero se mandará, me imagino que en breve, se faixa esa liquidación e faixe o ingreso na administración municipal. Sinxelo, a priori. Bueno, sinxelo non, porque Non. ti tampouco pode, non se pode, por así dicirlo, domiciliar, é un traballo que ten que facer a túa Bueno, xente. claro, decir, sí. É máis traballo, é un IVA, ti tes que coller, está claro, sí. os exercicios son distintos, pois non serán os mesmos, etcétera, non? De aí que viña aquela petición de que, polo menos, que esperaran a xaneiro para que a xente podera Porque esa foi unha das peticións que se escoitou, que empezara o inicio de ano. Tamén, bueno, está judicializado, eu non sei que percorrido acabará tendo todo isto. Tamén se falaba de que non é unha solución a o que se chama de ese boom de turistas, en fin, de que hai excursionistas que interceden máis no día a día da cidade agora de ocupación, pero que non deixan uns cartos. Tamén o PSOE di que estaría ben sumarse a esta tasa turística os espazos de autocaravanas. En fin, que agora xa sempre se fala de turismo, pero agora con esta tasa turística, pois, algúns digan, por que os turistas que entran non gastan, por que non pagan? En fin, pódese facer todo isto? Pódese limitar a cidade a uns e outros, o casco vello, cobrar unha tasa para aqueles que queiran visitar a nosa contorna? Non, é descabellado, simplemente os que pernocten? A ver, na súa orixen, este imposto foi un proxecto que no seu día presentaron a concelleira de Turismo, Marta Lois, cun informe, non? Cando era o goberno de Martiño. E se fundamentaba principalmente no tema da xente que ven visitando, dos excursionistas, da xente que ven a pasar o día, non? Aí está a orixen. Despois, por unha razón que tampouco termino de entender cal foi, pois o goberno socialista pois pasouno ao que é o imposto actualmente vixente, non? Pero na súa orixe o tema estaba aí cando foi exposto. A raíz da taxa actual era o excursionismo. Cobrar o excursionista. Incluso Faise en Venecia isto? O soame que en Venecia hai unha tasa que máis alá de pernoctar... En Venecia hubo moito movimento. De feito, Venecia foi unha das cidades que examinou a posibilidade incluso de cobrar por entrar, cousa que a nivel Comunidade Económica Europea... Se está facendo, non, prohibido. É que ti non podes limitar a circulación por dos cidadáns dentro do espacio europeo, non? Entón, claro, pero ora concretamente non sei en Venecia, sei que casi que é unha referencia en todos os estudios, incluso hai un estudio que fixo no seu día Incolsa, que tamén o fixo a Universidade, moi interesante, que tamén se usa como referencia a Venecia, que é o tema do famoso fluxo turístico, non? Que non é unha cuestión que o esforzo hai que centralo na xestión do fluxo e non no impedimento de que entre a xente, non? Claro. Pero é interesante isto que está contando, que a raíz era buscar algunha aplicación, non sei se taxa era o término que tiña esa concelleira agora dos excursionistas, ou era outra cousa? Tasas chamouselle de sempre, un pouco, porque penso eu un pouco polo efecto de quen a creou ou implantou por primeira vez, non? En Baleares e Barcelona, que se fala da tasa turística. Entonces quedou como unha especie de... Inda que... Sí, de cuño. De cuño, porque realmente o que hai en Santiago é un imposto, non é unha tasa, non? Pero quedou como chámaselle tasa xa como unha especie, xa non de nome técnico, sino como unha especie... Internacionalizar a marca. Sí, algo así, sí. Unha tasa que un mes despois, eu preguntaba se aprobou ou non, se aprobaría ou non, se ten un aprobado a posta en marcha, porque son varios os que participan. Parece ser non. Houbo moita confrontación por momentos entre o Concello e o sector. Unha confrontación que sigue viva. En que proceso está todo isto? Judicialmente isto ten percorrido? Vostede é abogado. Sí.
Sí. Judicialmente está interposto por parte de Unión Hotelera un recurso contencioso administrativo. Penso que está bastante fundamentado, pero bueno, hai que esperar obviamente a resolución judicial. O tempo que pode tardar pois poderá ser un ano e medio, atendendo un pouco tamén ao período de proba que se faga ou que se practique, non? Despois sí que hubo unha tensión moi grande. Creo que probablemente as dúas partes podamos facer a mellor algunha autocrítica sobre as actuacións que tivemos, pero tamén é verdad que o Concello en todo momento manifestou unha certa disposición a esa tensión, non? Hubo actuacións deles que, algunha en concreto, que foi xa, digamos, de moi mal gusto nos últimos días, e despois que negaban cousas que eran evidentes, é dicir, non hubo diálogo co sector. Diálogo co sector é diálogo co sector, no sentido que, dito así, parece unha tontería, non? Pero se ti convocas a 100 persoas a unha reunión donde 8 son do sector, non podes decir que te reuniches co sector. Un exemplo, non? Eso foi un pouco a práctica, unha práctica onde buscaban escenarios moi cómodos, con xente xente un pouco pois radicalizada, por así decirlo. Non creo que con eso este dicindo ningunha cousa que non seamos conscientes de que é así, radicalizada, e que, claro, que facían desas reunións que, bueno, que apuchaban a un solo con levantar a man, non? Ese non pode ser o escenario. Eu recordo unha anécdota nunha das dúas reunións do CERSE, unha primeira que se fixo pois con asociacións de veciños, con claro que dous representantes de dúas asociacións das máis radicais en contra de todo o que supón turismo, de todo o que supón hostelería, pois a petición de un representante de ter unha reunión técnica, pois eles dixeron que non propuxeron estar eles nas reunións técnicas, é dicir, entendíase por unha reunión técnica unha reunión para poder formalizar como se vai a facer ese proceso impositivo. Home, pois cando xa un cidadán que nada ten que ver, xa non digo co sector da hostelería, pero que nin con dereito, nin ca fiscalidade, nin con nada, xa tamén ten que estar nas reunións técnicas tal, pois bueno, mire, pois non sei, pois tamén que vayan ás comisións de hidrocarburos, non? A mellor, pois hasta vai ben o país así, é o que, vamos, entrouse en certa, que foi un escenario que políticamente manexou moi ben neste caso a concelleira, non? Buscando ter ese tipo de apoios continuos e constantes para un pouco para aplastarnos, non? Esa foi un pouco a estrategia, unha estrategia de negociación política máis que, digamos, empresarial. Falaba ao principio das queixas. Un cando paga pois ten os seus dereitos, non? Como consumidor e demais. Neste caso, cando hai unha taxa que ben xa tiña e modificouselle, ten que pagar máis e demais, pois poden ver queixas. Falaba do taxi, falaba das queixas que teñen. Que queixas teñen os que nos visitan máis frecuentemente? O do taxi, sí, o do taxi pode ser, está no top 3 de queixas que teñen os turistas e visitantes, non? A falta de taxis. Sí, porque máis, claro, a falta de taxis, pero xa non só tamén a nivel turismo, a nivel persoa maior que ten que facer unha proba. A nivel veciño, vamos, efectivamente, a nivel persoas. Veciño de Santiago que ten que ir a facer unha proba ao hospital e que non conduce por edade, pola saúde, polo que sexa, e precisa de taxi e que non o teña, non? É dicir, é unha petición xa non só de turismo, sino da propia veciñanza, é dicir, non pode haber esta situación. No turismo en que, pois, por que é relevante? Porque, claro, esa pérdida, que tamén o veciño lle xenera un persuicio moi grande, pero tamén ao turista, cando estás pendiente, sobre todo, de desplazamentos, xa sexa en tren, xa sexa en avión, claro, é o risco de perdelo e ter que cambiar totalmente algo que, ademais, é costoso e complexo, non? Entón, que pasa? Claro, os cabreos que colle a xente, fagamos un pouco de empatía con eles, pois perder un voo, eso, unha situación realmente cabreante, non? Que máis escoitan os propietarios dos hotéis?
desta cidade, cando chegan, cando visitan, a falta de taxi? Hai algunha outra incidencia que lles chame poderosamente a atención e que se lles molesta ao turista seguramente que tamén ten unha implicación no día a día dos que vivimos aquí, pero como pode ser o taxi? Hai outras incidencias, outras situacións, outras anomalías, outras carencias que pode mostrar a capital galega, patrimonio da humanidade, deficitarias? A ver, Que isto é unha pregunta tamén que lle fago como veciño e como representante dos hosteleiros, vamos. a cidade vese como moribunda. Un político outro día facía ponía no seu, non sei se era Twitter ou Facebook, ponía dun concello cercano a Santiago, ponía que bueno, que veu a Santiago moitísimas veces, moitísimos amigos, e parece que está morrendo. É unha cidade que todos estes anos que se levan, que isto xa non é unha cuestión que sexa criticable da actual alcaldesa, nin moito menos, non? Pero se levan moitísimos anos sin que ninguén pudera facer unha política de defensa ou desarrollo da cidade completa. Por qué? Pois por os avatares distintos políticos e despois incluso porque, bueno, tampouco nos tivemos os políticos extraordinariamente brillantes, non? Eso que se nota en eso o paga a cidade, é dicir, a comparación con Vigo e Coruña como cidades é perfectamente lóxica, son distintas, teñen moita máis riqueza, teñen moita máis industria, e aquí o pouco que temos que o turismo incluso o vemos, nos autocriticamos. Entón dices, bueno, isto é kafkiano, non? Estamos nunha situación kafkiana e a cidade, pois, problemas co servicio de limpieza, problemas de cada vez o tema de autobuses, o tema das augas, porque un contrato como de augas é un contrato esencial para un sitio como Santiago pola obra que implica esa nova concesión, non? E ao mesmo tempo que os autobuses, o que supón que entre unha nova empresa teña que remodelar os autobuses todos. Non é algo que sexa positivo, pois ir pola cidade e ver un autobús pois parado, medio quemado, tal, parece, a ver... Eso porque se ve, pero bueno, tamén se ven as averías da auga moitas veces, pero Viacua hai que aplaudirlles a labor que están facendo sen contratos, sen nada, simplemente pola vontade de non deixar sen auga aos veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Claro, as obligacións da concesionaria xa son moi poucas cando estás co contrato prorrogado, non? Por qué? Porque as obligacións as tes durante a vixencia do contrato, que é o que firmaches. Claro, o tema da augas leva sin contratarse moitísimos anos en Santiago. É unha inversión das que estamos privados, unha inversión esencial no casco histórico, porque a xente enseguida fala, bueno, o casco histórico hai que... o casco histórico está... fai anos que non se fan obras no casco histórico. O casco histórico hai que modernizar un pouco, porque para que viva a xente ten que ver positivo vivir ali. Ese modelo de persoa bueno, que digo a veces, un funcionario de 40 anos que traballa, pois eso, no concello e, claro, vive ali na... Ese non é un modelo. Santiago é moito máis que eso. Fálase da seguridade, os turistas sítense seguros cando chegan aquí? Eu penso que Santiago é unha cidade moi segura, moi segura. Ese alarmismo que a veces hai, dicir, hai pelexes en Santiago, sí, pero subo sempre. Eu recordo, a primeira garda que tuve no ano 93, ali en Rodrigo de Padrón, na Policía Nacional, vez que me chamaron, era co Colorado, un tipo que viña ca nariz cruzada dun navajazo, porque os veciños os propietarios ali no Banco do Pobre fixeron pois unhas se agruparon para defenderse ante o tema da venda de droga, non? E pois botaron a paus, en este caso con este señor se enfrentaron, eso no ano 93. No ano 93 xa pasaba todo isto. É dicir, ahora non se está peor que no ano 93, nin moito menos. A mellor a sensibilidade social é moito máis exquisita, estamos, non digo máis acomodados, porque eso así suena un pouco raro, non? Pero bueno, que somos menos... Pois sí que trascende máis, non? Todo o mundo ten un móvil, todo o mundo esas imaxes se comparten, todo o mundo... E moita xente ten dous coches, e tes pisos máis caros, e queres... Cambiou, a sociedade cambiou, hai moita máis xente maior que antes, a xente maior agora hai unha situación de denuncia continua por todo.
Eu a meu avó, que tuvo ali nos Concheiros de sempre, tiña o seu pequeno taller, eu nunca o vin denunciar nada, e viviu 100 anos. E nunca denunciou nada. Viviu do 1900 ao 2000. Nunca denunciou nada. Eso non quere dicir que non haxe que denunciar a veces. Sempre hai que acotar o que se di, non? Pero hoxe se denuncia por todo e en todo momento. E, bueno, en hostelería hai denuncias a veces que son flagrantes. E non se actúa tampouco contra denunciantes por denuncias falsas. Claro que hai denuncias, sí, hai denuncias que a priori personalmente poden ser falsas, sí. Totalmente. Isto foi un municipio de Alao, pero era un local de hostelería, polos ruidos da terraza, e o policía, cando está na terraza, chama ao denunciante, lle dixe, hai os ruidos que van a ir para ali, xa estaba, sospeitaba algo, de ser pola reincidencia de denuncias, e claro, é que a terraza estaba baleira, non había xente na terraza. Claro, do outro lado do teléfono lle colgaron. Mire, eso está a pasar. Falaba xa para ir rematando un mes da taxa turística, pois algúns lles cousta máis polo que estamos comprobando, outros as grandes cadenas pois menos implantar toda esta non tecnoloxía, pero sí novo imposto a aquelos que pernoctan en Santiago de Compostela, unha taxa que nacía co pretexto ou unido aos excursionistas máis que a xente que pernocta, pero que despois derivou na actual taxa que temos, con incidencias, con falta de taxi, con suciedade, cunha cidade que, como apunta Ramón, ten a percepción, ou temos, ou teñen, que está morrendo, que está decaída, que está moribunda, pois tamén notamos iso no esplendor do aeroporto de Santiago de Compostela. As cifras que veñen, ou que nos chegan habitualmente de AENA, intentan buscar o lado positivo, porque en todas as enquisas e todos os números pódense buscar datos positivos comparando e demais, pero a perda de conexión é máis que evidente, e claro, cando a un non lle facilita ir a un lugar, busca outros lugares onde sexa máis doado. Preocupa o sector a situación que ten o aeroporto de Santiago de Compostela? Agora dentro de pouco vai estar pechado un tempo bastante longo, en fin, preocupa. Sí, home, é unha preocupación grandísima porque temos un moi bo aeroporto e iso facilita moitísimas cousas, non? É dicir, en materia de turismo é esencial, ademais é que estamos nun sitio onde o normal é, no seu día, o tema estaba en vir a orar, ora é o camiño en sí, parte da peregrinación, non? Ou a parte sustancial da peregrinación. Entón, ves peregrinando, pero a xente normalmente marcha xa en medios de transporte, non? E o avión é esencial nese sentido, non? É unha situación atípica e que vai a incidir moi negativamente. De feito, pois nesa baixada que hubo a finais de outubro grandísima na ocupación, un dos motivos pode ser xa o tema aeroportuario. O sea, unha incidencia non residual, pero foi chamativa realmente. Non sei en que porcentaxe. Os datos ainda non os temos, pero si a xente de Otei sí que dice que a última semana de outubro foi unha baixada espectacular, atípica totalmente, non? Porque outubro empezou, é un mes que se pode casi considerar de temporada alta desa evolución. Santiago, a xente, o turismo propio de Santiago é un turismo moi de maio, xuño, setembro, outubro, non? Precisamente por eso o tema, a veces a ocupación das rúas non está nos meses que máis ocupación hotelera hai, non? A ocupación masiva das rúas e a queixa a veces da veciñanza de meses que non hai tanta ocupación hotelera como outros, que si hai esa ocupación, pero non ten esa incidencia nas rúas. E foi unha baixada que haberá que examinar esta semana, oír cales poden ser as causas e ver as cifras reais de que tipo de baixada foi. Pois temos unha cidade ben bonita, ben fermosa, que ben é certo que non sei se estará pasando ou non polo mellor momento. Como digo outros, son un recén chegado, pero a cidade que deixei hai 10 anos e que me atopei 10 anos despois non é a mesma. Non é a mesma, penso que para peor.
en moitas circunstancias. E unha das que máis me choca, que non é hostelería, que non é turismo, pero que sí suma para facer cidade o comercio. Vemos como as rúas se van baileirando de comercio, como hai máis locais vacíos que cheos. Eso é un síntoma do que está quizáis falando vostede, dese moribundo, non? De deixar morrer o comercio. Penso que deixar de morrer a cidade. Efectivamente, o comercio... Que hai moitos factores, que non digo que non estou acusando a administración, nem moito menos. Son moitos factores de que porque un comercio pecha. Non funciona, falta de relevo xeración. Hai 1000 motivos para pechar un comercio. Pero Santiago de Compostela, nese senso, está fea. Si, o peche dos comercios é unha situación para a cidade negativa non, negativísima, non? E se pechan é por algo, porque a economía é cruel en eso, non? A economía é cruel, non entende de criterios así subxectivos, senón esa actividade que poda favorecer que teñamos un comercio abundante, que teña un bo desarrollo, é por algo, ese algo temos que examinar porque está na propia esencia da cidade. Unha última reflexión que están chegando, sigo diferentes circunstancias polo meu traballo tamén en Canarias, onde se pensa aplicar a tasa turística tamén. Hai unha incidencia que non ten que ver con isto, pero xa que falamos de comercio, non sei se pode ter algunha trascendencia tamén a península, porque, neste caso empezou polas illas, polo menos polas illas Canarias, unha protesta dos autónomos, de todo o que sufre un autónomo, unha autónoma no día a día. Están facendo unha protesta, penso que durante 15 días non están utilizando a banca electrónica para cobrar, están cobrando en efectivo. Un pode pensar 1000 cousas, non? Pero están como intentando protestar de algún xeito, entendo que fiscalizando, pero non empregando o poder cobrar con tarxeta e demais como medida de protesta. Isto pode contaxiarse? Isto poden os autónomos por fin, a día de hoxe, dar un golpe na mesa e dicir xa está ben? Isto é unha medida de protesta que están levando a cabo en varias illas, entre elas a illa de Forteventura, coa que teño ali un proxecto radiofónico que estamos dando seguimento precisamente a esta iniciativa. Podería ter efecto contaxio o evitar entidades bancarias, comisións, etcétera, na economía? Pois non sei, a verdade, si pode ter un efecto contaxio, si pode, depende tamén a intensidade de divulgación deso, do efecto que realmente teña, pero tampouco sei valorar a forza que pode ter esa medida, que consecuencias pode xerar, non? A verdade... Hombre, parece que dá a sensación de un primeiro paso de algo, non? Sí, o tema dos autónomos... Vai todo, tragan, claro, ou tragamos, pero de repente, oi, mira, imos facer isto, por lo menos que falen de nós, que estamos facendo algo. O tema dos autónomos ven un pouco porque, claro, non teñen esa capacidade organizativa que teñen outros sectores. Por eso digo. Que poden ser a través de sindicatos e demais, que lle dan, pois, teñen esa forma organizativa que pode facer que se fagan cuestións globais, que se poda facer unha folga, etcétera, non? Os autónomos esa capacidade organizativa non a teñen, entonces que pasa? Eso fai que sexan un estamento tremendamente débil, non? Que soporta todo, porque no fondo a capacidade de protesta que teñen é casi nula, non? O que temos, porque realmente son autónomos. Por eso, e co amplo coñecemento que ten como abogado e demais, isto é permisible. O sea, negarse a cobrar con tarxeta, en algún establecemento xa o vemos aquí no día a día, vamos, só en efectivo. Eso pode ser. Sí, o tema de evitar os cartos en metálico, a raíz fundamental é unha raíz fiscal. É dicir, é un control maior do goberno frente aos cartos que hai que se moven e demais. Non é que vayamos a vivir máis, nin teñamos máis sanidade, nin moito menos, simplemente que estamos moito máis controlados porque os movementos bancarios están perfectamente controlados pola Facenda, non? Entón,
aí o que estamos facendo é tirar pedras nos contra nós mesmos, non? Porque realmente é dar unha información que tampouco ten por que ter o Estado, non ten por que saber donde cenaches, que pagaches de cea, donde fuches de viaxe, non é. Obviamente que sexan temas delicados, pero tamén a intimidade... Sí. Quería sacar o tema porque, bueno, en fin, como está así quente nese a 2000 kilómetros dentro do conxunto do mesmo Estado, todo é España, e digo, pois igual hai un efecto contagio e os autónomos de algún xeito empezan a organizarse, empezan a decir que xa está ben de pagar o pato en moitas ocasións. Pois nada máis. Ramón García, algo máis que quere apuntar? A excusa era a tasa turística, pero estivemos falando un pouco da realidade que ten Santiago de Compostela como veciño e tamén pues, desta circunstancia derivada do comercio que sí que vemos que pasa por horas baixas en Santiago de Compostela xunto con outros frentes. No ámbito cultural tamén vemos que un vai a Coruña, un vai a Vigo, esa efervescencia cultural que tiña Santiago hai algún tempo, se non chegase por iniciativas privadas que chegan e demais, pouco nos chega, ou non se difunde, ou non se difunde, que non quero hablar outra, porque senón parece que abro aquí melóns, outro día o invitamos, pero sí que o turismo cultural, que penso que tamén é importantísimo, pois non se está explotando moito, polo que vemos sí que hai algunha cousiña, actividades que xa algunhas veñen de lonxe e demais, que se Cine Europa e demais, pero que parece como que para... Sí, como moito mantense algunha que había. Efectivamente. Porque Cine Europa xa leva moitos anos. Sí, por eso. Pero non hai iniciativa de cousas novas, non? Esa é a percepción que teño. De aquel concelleiro Losa de Cultura que hubo no seu día, que esta era unha cidade extraordinariamente activa, non? Mesmo que as festas do Apóstolo eran tremendas, non? E bueno, eso, realmente non podo entender que non se poda usar ese modelo nos tempos modernos, porque se funcionaba daquela, eu creo que obviamente cambiando os nomes dos grupos non é cuestión. Sempre os mesmos. Serrat non é hoxe moi non é quen máis poda a mellor chamar a atención, pero evidentemente aquel modelo foi un modelo tremendamente exitoso e que lle dou a cidade unha dimensión moi boa. Bueno, que o entretiven aquí bastante, ten a xenda completa. Ramón García, presidente da Asociación de Turismo e Hostelería de Compostela, graciñas por vir, por facer un repaso. Quixemos que houbera máis xente nesta mesa, pero pola hora e polo día non poideron estar, pero sí agradecerlle a vostede que estivera falando do primeiro mes da tasa turística, de todas as incidencias que mostra e que sigue camiñando, porque ao final sigue camiñando esa tasa. Gracias, Ramón. Moitas gracias. Gracias.